15 mulleres formaránse na Pobra no ámbito do autoemprego. Os días 3 e 4 de xuño terá lugar un campus de emprendemento feminino no espazo do coworking a cargo da empresa Promove. A primeira xornada consistirá nunha sesión teórica o venres pola tarde. A parte teórica vai estar moi concentrada, entre outras cousas, porque do que se trata é de estimular o espírito emprendedor e de quedarnos con todas esas persoas que participen no programa para que despois podamos levar a cabo a titorización daquelas mulleres que podan ter unha idea de negocio. Entón, non se trata tanto de concentrar a formación nunha formación extensa sobre emprendemento, sino de facer titorías individualizadas con aquelas mulleres que estén interesadas non só en analizar a viabilidade dunha idea que podan ter, sino incluso que esas ideas sexan susceptibles de levarse a cabo dende este espazo, dende o coworking, que aínda hai algunha praza disponible. O sábado 4 terá lugar a parte práctica na que as participantes terán ocasión de achegarse a 3 proxectos empresariais promovidos por mulleres no Barbanza, en ámbitos tan diversos como a conserva, a artesanía ou a decoración de interiores. A parte práctica pois vai a desenvolverse precisamente con mulleres emprendedoras da comarca. Neste caso son 3 empresas, Alma Galega e Raposiñas, daqui da Pobra e en Las Nubes, non? 3 proxectos moi interesantes que van ser base deste proxecto. As interesadas en participar poden inscribirse ata 1 de xuño a través do enderezo electrónico coworking@apobra.gal. As mulleres que queiran participar neste campus de emprendemento teñen o que facer a través do teléfono 981843280 coa extensión 2035 ou a través do correo coworking@apobra.gal. O Concello decidiu apostar por esta iniciativa para favorecer o emprendemento feminino, que segue a ser moito menor que no caso dos homes, tamén co obxectivo de fixar poboación no municipio a través do autoemprego.